Ese día desaloxaron vos de aquí, Domingo. A ver, desaloxámonos nós. Mira, esta señora... Estaba empezando a comer. Hola. Estaba Podolle preguntar como se chama vostede, perdóneme. Esther Nogueira González. Hola, Esther, moi boas, eu son Iván. Non me ve? Ten pouca visibilidade. Vale, non pasa nada, con que me escoite, perfecto. Escoitar, escoito. Perfecto. Vostede que estaba comendo, decía. Estábamos empezando a comer, por certo, estábamos comendo pulpo. Non se esquezo que un estaba facendo ese día, me imagino. É unha vida. E chegou esta señora dicíndonos que tiñamos que deixar a comida e marchar, que estaba no meio. E marchamos. Tiñamos o coche aquí, marchamos, non levamos máis co posto. Isto foi unha ratonera. Era un paso de emergencia que fixo en Navidades. Por aí por onde salistes. E foi por aí por onde salimos todos, non uns, todos. E gracias que tiñamos ese paso por arriba, que non o fixo o alcalde de Villamartín, senón xa non podíamos escapar naide, quedábamos aí que todos. A casa dos meus pais tamén está por aí toda ardida. Onde me criei, onde tuve os primeiros fillos, todo nos quedou ali.